E a persoa que temos hoxe é xurista, experta en Dereito Comunitario, pois unha longa experiencia no Parlamento Europeo. Estudou Dereito na Universidade de Santiago de Compostela e na de Passau en Alemanha. Especializouse en Dereito Europeo nas universidades da Coruña, en Louvain-la-Neuve. É políglota, é autora de numerosos artigos sobre dereitos humanos, relacións internacionais, migración e asuntos europeos. É diputada polo BNG no Parlamento Europeo, estivo aí e está varias veces, dende xaneiro de 2012. Ti xa sabes de quen estamos a falar, por suposto, e por iso imos a presentarche a Ana Miranda Paz. Ana Miranda, como estás? Hola, moi bo día Hola, Ana. para vos. Pois estou moi ben, estou no Parlamento Europeo agora, así que moi bo día para Argentina, moi bo día para as galegas e os galegos da Argentina, moi bo día noutra marxe. A primeira pregunta, como facemos sempre neste espazo, nesta canle, Ana, tene que ver coa nosa identidade. As galegas e os galegos de alí e de aló, e se vas por lo rural ou por calquera lugar que ti veyas, por Cuntis, ti es cuntense, che preguntamos, ti de quen ves? Eu son a filla de Lelucha, a filla de Pepe, miña nai era de Cuntis, meu pai era da Estrada, vivimos toda a vida en Vigo, eu vivín entre Vigo, Santiago, varios países do estranxeiro, e agora vivo nos avións. Pero son a filla de Pepe e de Leluchas. Eso é o que sempre. E son nacida en Cuntis. Ainda nací na casa. Imaginade. Sí. E tes unha alcume da familia, da tua familia? Meu pai chamábame Anaco. Anaco. Anaco, unha palabra ben galega. Meus primos chamábanlle Mimilona, porque dormía moito. E miña nai chamábame a niña. Sí, a niña, a nosa Ana, a nosa niña. Sí. Ben. Por desgracia, están xa. Ana, imos a chegarnos ao micro. Ana, estudaste moitas cousas, é difícil seguir os teus rumbos, que de moi nova fixeches moitas cousas, de militancia e todo iso. Pero imos falar agora do presente. Canto lle custa a unha muller acadar o teu lugar? É historia pasada no primer mundo ou hoxe aínda as mulleres teñen que dar exame para ocupar un lugar dende ali, dende o teu aldea ou a tua cidade ou vila, para acadar as altas esferas da política? Bueno, para as mulleres a entrada na política nunca é fácil, porque por moitos motivos a política sigue sendo un mundo de homes, aínda que haxa organizacións políticas que teñamos, dende logo, moita máis presenza e compromiso coa igualdade, coas mulleres, como pode ser o caso do BNG, pero aínda sigue sendo difícil e moitas veces aínda vemos limitacións, non? Pois, por exemplo, se hai unha reunión toda de homes, eu veixo aquí no Parlamento Europeo, parece que a que chega como que é un pouco diferente, se eu sou unha muller onde me pasa pois moitas veces. Entón, aínda parece que o comentario dun home é mellor visto que o comentario dunha muller cando nós temos posicións moi claras e, ademais, un traballo feito moi grande, non? Mira, por exemplo,
Ana Pontón, como se meten con ela, cando Ana é unha das mellores políticas que temos en Galiza e que teñamos que estar sempre reivindicándonos, ¿no? Porque ao final tamén trátase de que nos respeiten. Aínda é difícil porque a sociedade sigue sendo moi machista aquí e alá. E che pregunto isto porque tamén non solamente co rol das mulleres, senón o odio non nas redes. En relación a isto, tamén nas túas redes mostraches un pedido que fixeches no Parlamento para que as nacións europeas atendesen as problemáticas de saúde xeradas por a obesidade. Alguén deixou un comentario dicindo a modo pexorativo, para eso temos unha deputada no Eurocongreso. Que hai respostas a iso? Bueno, as redes están sementadas de xente que odia. Parece mentira que en lugar de contribuir a unha sociedade máis xusta hai xente que parece que vota un odio persoal contra persoas que nin nos coñecen, nen saben como somos, nin saben o que traballamos. Mira, aquí son neste momento as 10 da noite. Eu levo aquí máis de 13 horas e aínda teño traballo. Estou traballando moitas horas dedicado ao meu país. Aquí detrás non hai ninguén. Esas fiestras todas en luz é porque non hai ninguén xa. Pero nós, aparte que tiña este compromiso, hai xente que non ve o que hai detrás das cámaras, o que hai detrás dunha imaxe, o que hai detrás dun reel, o que hai detrás. E hai moito odio que se está sementando e que se está permitindo polos gobernos tamén e polos xeradores de noticias. E, por tanto, dende, bueno, as cousas que nos chaman, non? Cando fixen ese debate, ese vídeo sobre a obesidade e sobre a gordofobia, foi porque no Parlamento Europeo había un debate sobre a obesidade. Entón, tiña moitos comentarios de xente que me decía por que non falas disto? Eu falei diso. Por que? Porque era algo que a xente me pedía tamén e porque eu vía que era algo necesario. A min chamonme gorda moitas veces. Entón dixe, pois vou explicar que aquí non se pode xulgar a xente polo físico. Hai que xulgar a xente polo que fai, non polo físico. Entón fixen iso e a verdade é que houve comentarios, creo que hai xente moi ignorante, moi ignorante. Pero tamén houve comentarios moi positivos, como unha actriz galega dicindo que moitas veces non había traballo para as actrices, que non hai unha estética igual, como a Asociación de Obesidade e xente que está traballando nos sistemas en distintas partes do Estado español, e logo moita xente anónima que decía grazas por sacar algo do que ninguén fala. Entón, moito orgullo, pero tamén, se fora só iso, cada vez que denunciamos este avance do neofascismo no mundo, estes ataques que hai contra moitos povos, contra a soberanía dos povos, non te podes imaginar os comentarios que hai nas redes. Case sempre de bots, case sempre de xente anónima, moita xente fascista, e eu non me calo, non lles teño medo. Tamén pedín nas redes algo que era que ía a bloquear a quen fixera comentarios de tipo degradante ou ataques. Porque unha cousa é a crítica constructiva, outra cousa é deixar que todo pase e esmagar a alguén porque este traballando políticamente ou unhas ideas, non? Non, non pode ser. Non se pode atacar na parte persoal. As ideas políticas deféndense con outras ideas e non neses ataques. Eu négome a aturar a ese tipo de bots, ese tipo de fachas nas redes. E permíteme engadir tamén que, alén de legislar as normativas no Parlamento, entendo que moitas veces o obxectivo é visibilizar problemáticas, non? Unha maneira de expor os problemas globales. Estás en moitas cousas ao mesmo tempo. Falando disto, das cousas e do odio, íbamos a meternos nisto despois, pero xa que estamos. Elena Candia, alcaldesa de Lugo, concejala, gracias a concejala transfuga del PSOE, María Reijosa, eliminou hoxe a área de promoción da lingua no Concello
de Lugo na Semana das Letras Galegas. O outro día tamén apenas chegou, baixou unha bandeira palestina que denunciaba o xenocidio. Eso parte de unha cuestión de odio tamén. Como vais a pisar o traballo sobre a lingua, non? E outras cousas. A ver, esta é unha operación de transfugismo do Partido Popular aparado por unha concelleira que se deixou comprar de alguma maneira. É unha operación de transfugismo antidemocrática, moi antidemocrática, como calquera operación de transfugismo, e o que fai é teñen medo do traballo que estaba facendo fundamentalmente pois o BNG, fixo un cambio transformador en Lugo co noso compañeiro querido Rubén Arroxo, que tamén estivo aí uns meses aquí, falando dun dos problemas que lle preocupa a xente de Lugo, que é a vivenda. E ele estivo aquí no Parlamento Europeo. Entón, tiñan moito medo, teñen moito medo, e nun ano veremos que pasa nas eleccións, porque nós aspiramos a gañar e a ter esa alcaldía, e ademais a que a xente teña memoria de que aquí houve unha operación de transfugismo, como está facendo o PP tamén e fixo en Ribeira. Que a alcaldesa nova, unha alcaldesa tránsfuga, repito, chegue e quite unha bandeira de Palestina despois dun xenocidio, o que o PP, o Partido Popular de Galiza negouse a calificar de xenocidio e a condear, primeira cousa. E segunda, que a alcaldesa de Lugo quite a área de normalización lingüística nun tema que era consenso de país, que mesmo era un consenso por parte de Fraga, é unha volta atrás. Pero é que este é o novo Partido Popular, ou un Partido Popular que nega e renega da nosa identidade. O galego é o tesouro máis grande vivo que temos os galegos e as galegas. É a lingua vital, é o que queremos demandar, é unha lingua universal. Teño aquí a imaxe de Rosalía de Castro, sempre comigo, dunha imaxe, ademais, que mostra como a nosa poeta universal, pero temos unha literatura viva, unha cultura viva. E que pasa? Que non queren que sexa a nosa cultura, queren quitárnosla. O que están amosando con accións así son de xente renegada do noso. E a verdade é que hai bastante contestación social. O domingo, en Compostela, verase o pulso que hai na defensa da nosa lingua, o galego. E ademais, fíxate, estou falando contigo, eres un xornalista argentino que aprende a nosa lingua, que aprende na Federación de Asociacións Galegas a nosa lingua. Que exemplo tan grande da importancia, do valor, da identidade, do valor dunha lingua que atrae a outra xente, a outras culturas e a outros povos, como neste caso, pues, ti que estás facendo este programa noutra marxe dende Bos Aires. Sí, gracias. Grazas por iso. Contoche que tamén aí deixamos a ligazón da nosa profesora, porque non precisamente na federación facemos outras cousas, pero temos, non por iso, para tamén levantar outra bandeira, que hai aprendemos en liña con moita xente de outros rumbos que che sorprenderían moito. Así que tamén hai xente de Madrid ou de Barcelona, teño compañeras de todos os lados do mundo, todo o tempo tratando de falar galego. Podemos falar galego aquí, home, podemos falar galego aquí, como non van falar galego en Galiza? É algo que non podo comprender. Así que imos, compañeras, compañeros, e como podamos, Bueno, voltamos contigo, Ana, perdoa. Estiveches aquí en Bos Aires na conmemoración dos 50 años da última dictadura. Viche aí xunto ás madres nesa praza chea, estabas aí na túa cadeira sentada frente a todas as nais e aboas históricas da Praza de Maio, sí? Cal foi a túa impresión desa praza chea que estoupaba?
praza de dignidade, praza de memoria, praza de reivindicar que as políticas de memoria non poden ser anuladas, praza de non esquecer, fundamentalmente de non esquecer. Mira, eu aquí comigo teño isto, vou collelo se me permitides. Claro que sí. Isto é un cadro que teño eu aquí, que pon homenaxe aos desaparecidos galegos víctimas do terrorismo do Estado de Argentina a outubro de 2007, Federación de Sociedades Galegas, Familiares e Amigos de Desaparecidos Galegos. Isto está en Bos Aires, na porta, no chan da Federación, en Chacabuco. Bueno, pois isto non é que o trouxera eu nunha fotografía, foi unha compañeira de aquí do Parlamento Europeo, unha alemana que traballaba no noso grupo parlamentar, que un día viaxando alá pasou polo museo e pola federación e viu isto e trouxomo así enmarcado, dicíndome, mira, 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 mira o que fan os galegos reivindicando a memoria de desaparecidos. Alguén que ven dun país que, por desgracia, sufriu o nazismo, non? Para min foi un acto tan bonito que teño aquí, é parte de Argentina, igual que teño aquí unha foto de Norita, igual que estar ali. Foi moi, moi emotivo, porque ademais, co goberno que existe na Argentina nestes momentos, que está na Argentina, ese acto na praza de maio do 24 de marzo realmente foi esa chamada que existe pobo e a que non queredes que o adquirido, as políticas de memoria, ou saber a verdade estes días, non? Que apareceron os restos desa parella en La Perla que conmoveu a todo o mundo e que non se esquenza, non? Argentina foi un país que reivindicou a memoria histórica, que se fixo unha gran política de memoria, cousa que non se fixo no Estado español, e estar ali foi unha verdadeira honra, estar con Tati Almeida, estar con elas, ter coñecido a Dionisia López Amado, que era unha nai galega da liña fundadora de Praza de Maio, estar na casa de Norita tamén co seu fillo, no? Que reivindicaba tamén esa galeguidade que el ten como fillo de galego, aínda que é unha galeguidade que aparece de agora, no? Escribíame dende a praza o fillo de Norita, algo que non lle contei aínda a ninguén. Mandoume unha mensaxe e dixo, ya sé, Ana, que estás aí. Hoy busqué la tarta de Santiago e apareceulle nun sitio e despois de 30 anos que nunca aparecía ningunha pastelería, ele atopou de casualidade e mandoume unha foto dende ali, porque no fondo, que me estaba dicindo? Estábame dicindo que ese amparo que tamén dimos como galegos, como pobo, como organización política tamén, como BNG de estar ali, tamén era unha cercanía cara a súa nai, cara a reivindicación das nais e das aboas e dos fillos e de todo. E é tamén un elemento de conexión, non? Esa anécdota. Unha honra, de verdade, foi unha honra. E Eh, máis esta tamén fomos na marcha, non? Que iso foi tamén, fomos camiñando, sí, chegamos ali sí, á praza, iso foi antes, que, bueno, sí, ti sí. como ben sabes tamén. É moi impresionante ver a bandeira con as fotografías das desaparecidas e desaparecidos na dictadura, unha bandeira longa para quen non coñece de outros lugares. E te decía que estabas aí na túa cadeira porque fiquei na torre dos fotógrafos e che vi aí de lonxe de fronte ás nais e ás aboas. Sobre esta historia, cal é o teu balance da situación socioeconómica de aquí? Que biches desta última vez con o goberno que temos aquí en este momento, con Milei e su motosierra? Ven moita preocupación do pobo argentino, moitas precariedades de cousas que están pasando que antes non pasaban, moitas limitacións e restriccións en ámbito sanitario, educativo e en liberdades. Compañeiros, amigos xornalistas que me contaron cousas que son moi graves e tamén certo medo e, por tanto, esa reivindicación nesa praza foi moi importante. Sí. Ademais, un goberno que está dando unha mala imaxe de Argentina.
Argentina destacou nos últimos anos por políticas moi importantes a nivel de dereitos sociais, de políticas de memoria, por exemplo, de xeopolítica, de falar pois, de temas que eran importantes de cara tamén á propia América Latina e resulta que de repente nos convertimos nun Estado prosionista con un presidente con unhas formas terribles. Atopei a un neno nun dos actos de o que organizou La Garganta Poderosa, ali o día antes na Praza de Maio, e Ujú. atopei a un neno con espectro autista que fora atacado por Milei, pero isto que é? Sí. E falei con el e ensinelle unha palabra, para que aprendera unha palabra en galego, volvoreta. E dixen, ti eres como unha volvoreta, porque estás lanzando mensaxes ao mundo. Bueno, foi tan emotivo aquelo. Tú non podes atacar a un meniño con espectro autista? Como podes atacar as nais de Praza de Maio que son dignidade? Como podes atacar aos pensionistas que se manifestan, aos xornalistas, a meniños de escolas que necesitan o material escolar, a todas as colectividades e comunidades que hai que están facendo as ollas populares e que se están atacando tamén? A ver, é unha verdadeira vergoña. Eu agardo, sinceramente, que en Argentina volta a entrar un goberno para o pobo e do pobo, non? É así, vergoña, iso é o que sentimos, eu digo sin agocharme. O da garganta falaches é o noso compañeiro Nacho Levi, mándache un bico que traballa aquí nesta escola. Que ben, que casualidade. Claro, o compañeiro que traballamos aquí xuntos porque esta é a escola de los estudos, está na escola de xornalismo TEA que nos cede gentilmente estas instalacións. Bueno, en Nacho vémonos todos os días, dixen que estabas a entrevistar, así que mándache un bico. Agora non está neste momento. Imos pechando con dúas preguntas máis. Quixera que fagas un balance tamén neste sentido do momento político global, si se pode en uns minutos, non? Teríamos horas, pero é moi difícil, a ultradereita está instalándose en todos os lados. Como é isto? Que estamos vivendo, Ana? Contanos ti. E que esperanza podemos ter? Un momento xeopolítico realmente que vai cambiar o paradigma mundial, na xeopolítica mundial, porque o que está acontecendo é realmente moi grave, non? Un ataque á soberanía dos povos por parte do presidente dos Estados Unidos, novos actores na política internacional, unha Unión Europea moi feble, con posicións moi tibias, moi mornas de cara ao que pode ser o xenocidio en Gaza, un conflicto en Gaza que é unha ocupación. Hoxe tivemos no Parlamento Europeo precisamente unha conferencia sobre iso, sobre suspender as relacións políticas e o acordo de asociación con Israel. Unha Unión Europea que non foi capaz de condear un xenocidio, que aínda está con medidas tibias, non? E tamén, por outra parte, todo o que é o conflicto do Oriente Medio, que no caso do Golfo de Hormuz está tendo unhas consecuencias económicas tamén para os povos a nivel mundial e tamén nomeadamente para os povos da zona e os povos europeos por todo o que está ali acontecendo, non? Con ataques de Israel e de Estados Unidos continuos aínda e persistentes no Líbano, no Siria, en Irán e, por suposto, na Palestina mesmo, non? Como segue habendo, a pesar de que se diga que hai un cese de fogo que non é tal, segue habendo masacres diarias ao pobo palestino. Para nós, o tema palestino vai ser un medidor da democracia e dos dereitos humanos no mundo. Ou se soluciona e se lle dá unha solución ao pobo palestino, ou o que pasou xa é unha vergoña oscura para a humanidade, non? Iso por un lado. Despois, por outro lado, temos todo un cambio de xeopolítica con África, no que estamos vendo como tamén a Unión Europea pois, está realizando políticas de extractivismo, tamén quere facelas en América Latina, iso preocúpanos. Tamén iso dende unha ollada europea, pero están pasando máis cousas a nivel mundial.
un doble estándar, ¿no? Co que pasou por un lado en Ucrania, co que pasa en Gaza. Preocúpanos ese avance do neofascismo a nivel mundial, ese avance do que poida pasar en Brasil vai ser determinante, o que poida pasar nas eleccións de Colombia vai ser determinante tamén, porque son laboratorios do que está pasando e, por suposto, ese bloqueo que se está facendo de asfixiar o povo cubano por parte de Estados Unidos, que o único que está facendo é actuar como matóns do mundo. Onde está o multilateralismo? Onde vai a defensa da Carta de Nacións Unidas? Ese é o cambio máis grande que se está producindo, que se está saltando por parte de actores como é o presidente Trump, estáse saltando toda a xeopolítica, todo o sistema multilateral, que era algo do que nos dotamos, que si ben era imperfecto, era unha norma de convivencia, non? E iso é o mundo que estamos tendo, un mundo que dá medo, pero hai que ter esperanza, e a esperanza está nos povos, a esperanza está en loitar contra ese avance do neofascismo, en seguir falando para defender os nosos dereitos e liberdades, en seguir defendendos nas rúas, en traballar, en defender un traballo que non este sustituído só por máquinas ou por inteligencia artificial, que iso é outro dos riscos tamén, e tamén en que se respeta a soberanía dos povos e a autodeterminación dos povos, que é algo fundamental. Ten que haber esperanza e vai a vela, eu estou segura de que vai a gañar Lula en Brasil, de que vai gañar, de que vai haber outros cambios, non? Esperemos, bueno, o que pase tamén no resto. Non me podo pronunciar de Colombia porque vou de observadora ás eleccións, entón non me podo pronunciar. Eh, Claro. Ainda que o meu sorriso é picado, non? Claro. De todas maneiras, tamén esperemos un cambio en Galiza. En Galiza é fundamental un cambio e tamén vai a depender da Arxentina. É un cambio porque esta dereita que temos en Galiza, representada co Partido Popular do señor Rueda, está indo en contra de moitos galegos, indo en contra da nosa lingua, do noso territorio. Agora queren que entren moita máis minería industrial, recuperar proxectos que estaban mortos, xa que non puideron con Altri, agora veñen con esa venganza, están deixando o sector marisqueiro tirado e, dende logo, para a diáspora o único que lles importa é o voto. Esa non é a nosa posición, e por iso imos a Argentina sempre fora de épocas electorais, porque creemos que falar en Bos Aires con todas e todos vós, coa xente que defendedes Galiza, sendo galegos ou non, é moi importante para que se traslade tamén que existe unha organización política que é internacionalista, que é pacifista e que está defendendo outro mundo posible, como é o caso do Bloque Nacionalista Galego, que é, dende logo, o partido máis próximo a un partido, a un mundo desexable onde haxa dereitos e liberdades e onde se protexa todo o mundo por igual, onde non haxa este problema de odio e de racismo que está vendo no mundo e que nos parece gravísimo, e polo que, dende logo, dende nós imos loitar para que todo o que se faga polos povos revirta nos povos e non en intereses xeopolíticos, en industria armamentística ou en multinacionais, non? Que é o que está tratando de levarnos Trump e os seus aliados no mundo. Sí. Milei, etcétera, etcétera. E Ana, porque para a xente tamén parecen cuestiones alleas ou que están lonxe, non? Tamén falemos un poquinho para rematar as pequeñas familias que ti estás preocupada, as gandeiras e de outros rubros con isto do Tratado de Libre Comercio que con Mercosur, que tamén van a perxudicar, non? Toda a economía dai do rural, e benefician nin aquí as persoas do común, da xente, non? Tamén soamente beneficia as grandes corporacións, non? Así é. Os tratados de libre comercio en xeral e este tratado da Unión Europea Mercosur
con independencia de que os países latinoamericanos e do Mercosur decidan o que queiran, eso é un respeto tamén pola súa soberanía, pero nós, como organización que defende o sector agrogandeiro galego, temos un problema moi grande que unha das materias sensibles dos puntos sensibles é a carne, e no caso da carne afecta a explotacións de pequeno tamaño, que en Galiza son a súa maioría, son familiares, dela dependen moitas familias no territorio galego, en todas as provincias, e no caso pues, da zona norte de Pontevedra e da zona fundamentalmente de Lugo e de Ourense moitas, na Coruña tamén. Entón, nós temos que defender o noso e que se protexa os nosos sectores. Iso non quita que haxa outros sectores que igual poden ser beneficiados, pero sobre todo non sei o pequeno agricultor argentino se vai a beneficialo, que era o que falaba cando estuven aí, e que seguramente que non. Non sei como vai afectar tamén a protección medioambiental, non sei como vai afectar as rendas das familias, e é por iso que nós temos esta posición. E temos No, además unha posición por un tema democrático. Este Parlamento Europeo que vedes, bueno, aquí vese unha parte del, pero se camiñamos un pouco polos corredores do Parlamento chegaríamos a un hemiciclo e estaríamos neste edificio no que somos 720 representantes dos povos europeos. Non foi como consultado cando o Parlamento Europeo ten que ser consultado para darse súa opinión favorable ou en contra no caso dos tratados internacionais, e non foi consultado. Entón hai un defecto democrático e por iso que mandamos este tratado precisamente ao tribunal que xulga se aplican ben as normas en Europa, que se chama o Tribunal Europeo de Xustiza, que está en Luxemburgo, porque aquí algo fallou. E ademais tivemos un voto superior ao voto negativo, 334 a 324. É un tema moi polémico en Europa, pero nós, como galegas do BNG, pois levamos esta posición, que é a que nos pedía o sector agrogandeiro tamén. Desas pequenas familias e desas explotacións que vertebran o noso territorio, que evitan que haxa un despoboamento no rural, porque aquí temos unha sustitución de eucaliptos por vacas, que é o que quere o PP. O PP quere eucaliptos como quería a industria da papeleira Altri, que foi parada porque o pobo moveuse e porque houve unha movilización popular moi importante, tamén de sectores agrogandeiros, porque era unha comarca agrogandeira afectada. Viñeron aquí tamén ao Parlamento Europeo. así es. Así é, Ana. E non, familias aquí agrogandeiras non hai xa. A leite no país das vaquiñas está a mans de unha soa empresa. Así que imos pechando, Gardo, con moito cariño a túa cartaz coa que me agasallaste da muller empoderada co escudo galego. Tudo cancelado. Así é. Sí. Que temos, llevamos na pel, xa temos tres. Ana, unha ledicia, moitas grazas. Moitas grazas, unha aperta moi fonda para toda a xente que nos escoitades, unha aperta moi fonda para as galegas e galegos de Argentina, que son os galegos de corazón, con independencia onde naceran. Para min son galegos tamén. Grazas. Sodes galegos. Grazas, Ana Vicos. E así pechamos esta entrevista coa eurodiputado BNG. Eu vou permitirme unha licencia parafraseando o título da novela de Marta Mercader, Ana Miranda Paz, moita muller.